Aterracha volcouse na estrema eira do documental sobre Avelino Díaz coincidindo coa presentación oficial da súa candidatura ás Letras Galegas 2017. Nos o que presentamos á Academia foi justamente isto, este tochazo que fomos quen de ir compoñendo ao longo destes 2 anos e medio. Con este primeiro audiovisual do poeta realizado pola Fundación TIC, a Asociación Avelino Díaz, a que pertencen 35 colectivos de toda a comarca chairega, culmina un importante labor divulgativo da figura e obra do coñecido poeta de Meira. Sumámonos a esta reivindicación por varios motivos. En primeiro lugar, é pola calidade da súa obra que fai merecedora deste recoñecemento. E tamén por todo o que representa a súa figura e a súa trayectoria vital. A dun galego humilde que, como a moitos outros, tuvo que emigrar ás Américas. Centos de persoas seguiron a proxección do vídeo nunha casa da cultura na localidade Ateigada. Só faltaba unha persoa entre o público. Para nós foi un, por decirlo de xeito coloquial, un pau terrible que morrese Neira Vilas, porque era o noso principal bastión para apoiar a iniciativa. O autor de Memorias dun neno labrego e amigo de Avelino concedeu a TIC unha das súas últimas entrevistas meses antes do seu pasamento pasado 27 de novembro. Neira Vilas é un dos testemunhos que xunto o presidente da Real Academia Galega e o fillo menor do poeta meirense dan vida a este inédito documento audiovisual no que ademais se recollen fragmentos de voz do propio escritor desde Buenos Aires. Estou con o meu pensamento ali en Galicia. Estou con o meu pensamento ali naquel val onde nací que para mirar o céu non se podía fazer, había que fazer así. Estou recordando todos os nomes daquela aldeíña de toda esa xente. Políticos, membros de asociacións culturais, persoeiros da literatura luguesa, asistiron ao acto para apoiar a candidatura dun discreto poeta chairego que se codeou con persoeiros galegos da talla de Castelao. Foi un acto moi entrañable, moi bonito, moi interesante. Eu penso que a xente que descubriu toda unha gran cantidade de datos, de documentación, de poesía, porque realmente é o gran descoñecido. Penso que a Academia tiña que pensar precisamente no que significa que un home emigrante que se vai daqui pois siga traballando, siga loitando polos sinais de identidade de Galiza. Se o ano que ven as nosas letras non levan o nome de Avelino, a asociación seguirá co seu propósito ata conseguilo. Cando nos digan o sí ou non, hemos convocar a nosa Asamblea Xeral e aí empezará un punto e aparte. Un punto e aparte con Avelino, Día das Letras 2017, ou un punto e aparte con Avelino, candidato Día das Letras 2018. Durante o acto, léronse varios poemas da obra de Avelino que deixa como legado 3 publicacións, De Bezos, Pallergas e Flor de Retama. Tampouco faltou a música do grupo local Nove Ferreñas para amenizar a cita.